O proxecto BioGov, celebrando a gobernanza da biodiversidade, cofinanciado polo programa Interreg Europe, está impulsado por un consorcio formado por 9 organizacións pertencentes a 8 rexións da Unión Europea. O proxecto BioGov xorde como consecuencia da avaliación realizada sobre como se están acadando os obxectivos da Estrategia de Biodiversidade da Unión Europea para 2020. Esta avaliación está a indicar que se necesita dun maior esforzo e eficacia na aplicación dos fondos FEDER para deter a perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos, e fai un especial fincapé na necesidade de integrar estes valores nas políticas sectoriais. A paisaxe e a biodiversidade proporcionan importantes beneficios ambientais, sociais e económicos que son a base da economía sustentable, intelixente e inclusiva que a Unión Europea pretende levar a cabo. O obxectivo que o Instituto de Estudos do Territorio está levando a cabo no proxecto BioGov é o de desenvolver e implementar un plan de acción da paisaxe que axude a mellorar a eficiencia dos fondos FEDER en Galicia, destinados a evitar a perda da biodiversidade e os valores paisaxísticos. Para a creación dun plan de acción da paisaxe en Galicia, escollouse como zona piloto o Concello de Cervantes, que reúne no seu territorio unha gran riqueza ambiental e paisaxística recoñecida por figuras como a Reserva da Biosfera e Zona de Especial Conservación na Rede Natura 2000. E está catalogada dentro da grande área paisaxística Serras Orientais, comarca paisaxística Os Ancares Caurel, segundo contempla a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia a través do seu catálogo. Alfredo, son o director do Departamento Técnico do Instituto de Estudos do Territorio. A verdade, o primeiro, agradecervos a todos vir aquí. O proxecto é así, a verdade é que participar, que a xente participe, e a nos, a pesar de que a administración sí que nos costa moitísimo tal, pois tal como está configurado. Agora Marcial despois vos vai a contar un pouco en que consiste o proxecto, como é. Algún de vos que xa participastes nos talleres anteriores máis ou menos tendes un pequeno esquema de que consiste ou que queremos tratar de facer, pero para toda a xente que se vai incorporando, e o proxecto tamén é así, o sea, se vai incorporando xente. Desde o principio sabíamos que iba a ser así, que se vai incorporar xente e vai a ir participando e recollendo coñecemento e experiencias de máis xente, pois vamos a ir traballando así. Xa vos digo, Marcial vos vai a facervos pois un pequeno resumo, por decirlo de algún modo, de que consiste o proxecto, para que todos tamén desde o principio teñamos claro un pouco en que consiste e que queremos tratar de obter. Vale? É un proxecto europeo, non é un proxecto europeo ao uso, eso tamén é certo, hai que terlo tamén claro, non é un proxecto de facer unha cousa determinada, que sí, que tamén, pero bueno, que sí que é casi unha aprendizaxe de todos e tratar de recoller, pois justamente o que algún de vos estaba trasladando pues, ese coñecemento, esa opinión de determinadas cousas, de como se están facendo ou como se fixeron e como a partir de aí se poden mellorar, vale? O sea que todas as voces son importantes, a pesar de pensar, ao mellor egoístamente pensamos que non podemos aportar ou que non podemos saber, pero todo o contrario, todo o mundo aporta e todo o mundo sabe. A primeira vez que a administración de alguna maneira ven discutir estes temas. Hasta agora sempre che veu aí vos vai. Se vos vai ben, e se non, non se cumpre. Pero é a primeira vez que a administración de alguna maneira ven o xefe dos servicios de administración autonómica. Sí, a administración autonómica, sí. Temos o alcalde, estuvo o xefe deste caso do FOGA, perdonaimes, e, bueno, a administración ven aquí escuitar os actores. E seguramente isto pode ir increscendo e chegue a unha reunión pois, con
O sea, ainda coa xente máis da base. Que non é fácil, que non é doado. Porque logo aparece un berrando, o lobo aquí, non sei que. Unha das liñas de acción que puxen chameina unindo experiencias. Eu o que percibí como veciña que son da zona, pero tamén como persoa que traballou na universidade, en contacto coas administracións apoiando o territorio, teño a sensación de que teño un pouco as visións das dúas partes. Eu que sentín durante todo o tempo que estiven a facer a investigación, pero tamén hoxe aquí, vendo as opinións que hai, é que hai unha ruptura, aunque agora se intenta recuperar con proxectos como este, existe unha ruptura importante entre o que son as administracións, incluso o ámbito da universidade, co que é a poboación local. Antes moitas veces as cousas funcionaban porque os pueblos tiñan autonomía, tampouco precisaban moito de ir a Lugo, nin de ir a Santiago, nin de todas esas normativas que había, funcionaban como dun xeito autónomo. Pero agora non podemos funcionar no rural de xeito autónomo, porque dependemos moito de todas estas normativas, xa non que veñan de Galicia, de Madrid, sino incluso desde Bruselas, e que señan un pouco homoxéneas para todo o territorio europeo. Entón eu penso que hai un pouco que falta, por eso esta liña de unindo experiencias, é que se escoita a poboación local. Porque cousas como estas, eu que vexo, polo que coñezo desde dentro, é que se quere volver desde as administracións ou desde este tipo de actuacións e proxectos o que xa se facía antes. Pero non sei se por descoñecemento, porque o rural sempre foi visto como somos os paletos, os retrasados, o subdesenvolvemento, foron menospreciados todos estes coñecementos tradicionais, estas formas de facer. E agora querese volver a estes aproveitamentos circulares das searas. Bueno, hai cousas que podemos dicir, como dicía a Miranda, máis transversales, e cousas máis sectoriais. Vale, vou intentar seguir por orden para tratar de agrupadas. Entón, transversais, eu metín aquí o tema da convivencia co pan salvaxe. Quería preguntarvos, os problemas de convivencia se relacionan con o conflicto entre, sobre todo, a agricultura e a fauna, ou vai máis alá disso? É dicir, o conflicto que pode haber entre o lobo e o oso, coas colmeas, o gando, etc., ou vai máis alá, non só son os produtores, as actividades productivas aquelas que a xente ve amenazadas, é unha cuestión incluso de seguridade, de medo, ou é por cuestións máis... Eu creo que a seguridade non preocupa tanto, generalmente, vai máis alá, creo que é unha... A ver, a minha opinión, a experiencia que teño, se utiliza o conflito home-muller para salvarse como unha forma de, digamos, de reflexar unha competitividade que vai máis alá da momento por fauna, que é unha competitividade será do territorio con cousas que van máis alá. Pero mira, ten máis que fica Valentina todos. Claro. Bueno, eu pregunto, eu digo, como vedes ese conflito, como ledes vos? É como culpar a biodiversidade da fauna dos problemas que hai no territorio, para ter permisos, para ter cosas. É unha fauna propiamente dita. En fauna salvaje incluíse non só fauna, porque falades dunha determinadas especies que son especies protegidas, pero hai outra fauna salvaje que non é protegida. Fíjate en toda España, estamos baixando, pero implicados. A única zona que me sube en medio rural en España non se empujaba. Mira que no Pirineo aragonés, no Pirineo catalán, invertiron dinero e están baixando implicados. E se fala moito dos políticos a nivel Madrid, a nivel Xunta, a nivel donde sea, en Valladolid, pero que ao final, a hora da verdad, somos poucos non inventan. Sí, é a vainidade. É a vainidade. Vai todo por aí xa atrante, que aquí en Galicia. Por qué? Porque é onde está a población. Seguimos. Coruña e Pontevedra. E os outros? Un pouco a xente que legisla está bastante desvinculada ás veces dos procesos do medio rural. Non se lle pode exigir o mismo a un pequeno obrador de embutidos, porque me falaron agora disso, que se vai poñer en marcha aquí nun pueblo, que se lle vai a exigir a unha empresa que vai a producir chorizos no polígono industrial de Lalín, por exemplo.
Son cousas que habría que establecer unha normativa facilitadora para que a xente que se vai implantar en pueblos a facer pequenas actividades económicas das que pode vivir, pois facilitarle un pouco a maneira de implantarse e a forma de producir, non aplicando a mesma normativa que se lles aplica ás grandes industrias. Eso por un lado. E por outro lado, a outra, resumida nunha frase que é máis difícil xuntar os permisos que xuntar os cartos. A normativa urbanística non debería, baixo ningún concepto, permitir que un pequeno produtor bote 2 anos tramitando permisos. Ao mellor, nese plazo, resulta que perdeu as axudas que tiña concedidas e non pode sacalas adiante. Bueno, pois creo que desde a administración teria que haber algunha maneira de establecer normativas que faciliten a xente do medio rural levar a cabo as actividades económicas das que ten que vivir, se non é posible. Gracias. Ahora tocamos. Bueno, eu estando de acordo con o canto se dice, eu alucino por cousas que decimos, porque se dice cousas gratuitas. Aquí non nace un neno desde non sei canto, ano pasado non sei non sei. Non hai ningún servicio. É imposible vivir. Esos son frases gratuitas que non teñen ningún sentido. Ali viven unha parella que cobran entre os 2.000 euros. Tamén debe ser bastante difícil vivir en Barcelona esas condicións. E que dice Barcelona, dice Madrid, e dice outros casos. É un piso na Coruña costa de 600 euros. E canto se gasta? O sea, empecemos a ver que as cousas non son exactamente así. E non todo aquí é malo e algo é bom. A actuación conjunta pode ser é un terreno que, como se está trillado, me parece que é fácil de comprender por todo. Se llamáis los míos, desde o meu punto de vista. Augusto, tú que o que estás plantexando a lo mellor de cara ao asunto este que son a exploración, tú estás a lo mellor planteando que unha acción sería a divulgación de unha guía de accións a facer. Eu creo que había o plan sería que a administración debería ir ao grave e poñer cartos para a acumulación de cousas. Claro, xa sabemos como é a administración e como son as cousas, por eso é que vai a tratar de mellorar. A mellor propós que se difunda de alguna forma ou se influya ou se promocione unha batería de prioridades. Creo que debería ter prioridades. Volvendo ao tema da natura, eu creo que tiña que haber axudas directas porque temos moitas limitacións os que vivemos, non? Tiña que haber axudas da PAC, tiña que haber unha diferencia, tiña que haber axudas directas aos gandeiros, porque limitacións e sancións estamos os odivos. E aquí naide se acorda que dentro vive xente. E vivimos, o 90% vivimos das vacas e do campo, que é unha zona turística, non sei se chegará ao 10% que vive a xente dentro. E ao mellor a xente en algún momento ao darse conta de que non son productivos pois empeza a non interesarlle conservalos e por eso pois empeza a haber incendios e todo isto. Entonces, estender as axudas, non sei como, pero de elementos da paisaxe aos montes autóctonos, aos montes de verdad. Me parece ben todo o que falades, pero eu penso que antes se tapar o problema aí dos problemas. O problema é permanente é a despoblación. Se non hai población, non hai biodiversidade. Pois son Miguel, son de Doiras, aquí de Cervantes. Bueno, veño en representación dunha asociación que estamos empezando a traballar aquí en Cervantes, e, bueno, en outro distrito de Galicia, que se chama Territorio Verde. A nosa posición é un pouco vai un pouco en contra das administracións, do traballo que igual non poden chegar ás administracións, intentar desde o labor asociativo, posible xente voluntaria, xente que teña, bueno, un pouco unha idea de que o rural funcione, un pouco animar a proxectos no rural e cousas así. En Galicia, un dos principales problemas que poden atopar as explotacións gandeiras, a parte da calidade de solo, que xustamente nas provincias de Lugo e Ourense é onde está minorada,
Pois é o problema da propiedade. A propiedade está moi fragmentada, aunque si ben é verdade que temos moitos montes veciñais, eses montes veciñais normalmente están nas zonas menos productivas, foron xestionados por xente allea aos núcleos de población, e para o resto da propiedade a fragmentación supón un problema no momento en que os propietarios emigraron, se descoñecen moitos deles, o acceso por parte dos gandeiros que quedan é bastante dificultoso, e ainda chegando a obter ese acceso, pois suponlle certas trabas se non tes unha firma que corrobore que esas parcelas están sendo xestionadas por ti. De outra banda, en Galicia temos un problema de ordenación territorial. Ata agora non están aprobados ni siquiera todos os plans xerais de ordenación que se prevían coa anterior lei, cambiamos, ainda non fai moito, a unha lei nova do solo, e pensando na ordenación de usos que tamén indirectamente afectan a paisaxe e a biodiversidade, quédanos moito por traballar aínda nestas zonas que, clasificadas como Red Natura, non teñen definido o que se pode e o que non se pode facer. Puxen primeiro disminuir a burocracia que existe actualmente no tema da xestión das axudas que van dedicadas hacia a universidade, pasaxe, e por outro lado tamén mellorar a coordinación entre o medio rural e medio máis coordinación dese Sí. Así vamos por grupos. Sí, que se xa máis ou menos aquí o redor destas para... Vamos, que pechan. Non pechan. Eu como a miña labor é xestionar todas as partes, temos pendentes. Dentro desas axudas temos as axudas que se denominan agroambientales, que podría encaixar a conservación do paisaxe de alguma maneira neste capítulo, ainda que na práctica hoxe en día non se chega a ese punto. Concéntrense a xente por facer algo que basicamente é facer pastoreo, que aquí xa se fai.